E ademais, esta mañá o Centro Comercial Aberto presentou a súa campaña solidaria de Nadal. Neste caso, estará destinada a recaudar fondos para a protectora comarcal Arume. Hoxe estivemos con eles en rolda de prensa, onde nos explicaron como se poderán facer estas donacións. Dende a Asociación do Centro Comercial Aberto presentaron esta mañá a campaña solidaria de Nadal para este ano, na que colaborarán ca protectora de animais Arume na recadación de fondos, para que dita organización poida seguir desenvolvendo o seu magnífico traballo, sendo coñecedores das dificultades nas que se atopan neste momento. Bueno, este ano decidimos bueno, pornos en contacto coa protectora de animais de aquí, da nosa localidade de Arume, bueno, axudalos porque vimos nas súas redes que estaban pedindo un grito de axuda desesperado como organización sin ánimo de lucro que son. Miramos desde aí un poquinho as necesidades que tiñan. Despois de poñernos, perdón, en contacto con elas e que nos contaran un pouco en que consiste a súa labor, pareceunos impresionante o que fan, e decidimos que fose esta organización a que lle prestáramos axuda este ano 2021. A campaña leva por título Deixemos pegadas xuntos, un pouco por esa huella, esa pegada que sempre nos deixa un compañeiro, unha mascota, non? Cando a xente que ten mascotas sabe o que significa. Un pouco isto era deixar pegada xuntos, non? Tamén si colaboramos podemos deixar pegada en eles e que teñan unha mellor calidade de vida como seres vivos que son e que o merecen, non? Un total de 63 establecementos asociados participarán na campaña, ofrecendo aos clientes a que colaboren cun donativo de 1 euro. Para incentivar a que se animen a axudar, entregarase unha papeleta numerada ca que participarán nun sorteo de 5 lotes de viño doados por Pazo Tizón e 2 vales de compra de 50 euros cada un deles do Centro Comercial Aberto. Como asociación, que sabemos o difícil que é, ás veces, conseguir poder levar a cabo o teu traballo, conseguir financiación. Bueno, cando hablamos de seres vivos, non, parecenos que todavía chama máis atención. Elas son unha organización sen ánimo de lucro, fan isto por vontade propia e efectivamente carecen desas axudas que o mellor lle fan falta para levar a cabo o seu traballo, non? Neste momento creo que máis demandan, non? Un pouquiño a axuda económica por parte das administracións e do Concello. Desde aquí como asociación pois tamén lle pedimos que colaboren con eles porque fan un traballo increíble. Nos que nos achegamos un pouco a eles. Por parte da protectora Arume, hoxe estivo Beatriz Míguez, unha das súas traballadoras, para falarnos máis sobre o traballo que levan a cabo. Fai como 10 anos que estamos rescatando animales de toda a comarca, prácticamente de toda a provincia. Centrámonos un pouco o que é a canceira de aquí do Carballiño e todos os animales que aparecen abandonados na nosa comarca. Somos un grupo de sobre todo de mulleres, de moi poucas, que o que facemos é buscarlles fogar os cans que están na canceira e despois facernos cargo dos animales que non poden estar na canceira por moitos motivos, como pode ser unha camada de cans, de gatos, evidentemente os gatos ningún pode, non é sitio a canceira para eles, que hai que dar biberóns cada 4 horas, camadas de cachorros enteiras que moitos enferman e teñen que ir ingresados ao veterinario, que tamén é un custo económico bastante elevado, animales enfermos, animales dunha edad moi avanzada, atropelados, animales feridos, e de todo eso nos facémonos cargo con todo o noso amor, con todo o que podemos, pero non dispoñemos de axudas cero, é dicir, ningún sitio donde albergalos que non sexan as nosas propias casas, a casas de acollida moi, moi, moi puntuales, despois pois pagar guarderías e residencias para que nos poidan coidar esos animales.
Ademais, o presidente do Centro Comercial Aberto, Julián Garriga, animou a todos a colaborar con esta causa e agradeceu a labor que realiza esta protectora, así como o apoio recibido por parte dos asociados e tamén por Paz Otizón. Penso que todos, na unha fase da nosa vida, tuvemos unha mascota, ou a teremos, ou a temos, e seguro que a xente vai responder porque sabe o que é o cuidado dunha mascota e vai se solidarizar con vos. Moita xente xa vos conoce, outra xente non, pero bueno, que 63 socios estén dispostos a colaborar, a vender estas rifas nos seus negocios, nunha situación ca que estamos, penso que di moito. Entón, agradecemento a todos eles, agradecemento, por suposto, a Paz Otizón, que sempre colabora, e é un reclamo máis a que, bueno, podamos comprar, cando fagamos as nosas compras, gastemos un euriño, dous euriños en comprar unha rifa e teñamos ocasión de que nos toque ese premio. Pero, insisto, o máis importante de todo isto, como decía, desas dúas, era darlle visibilidade a vosa asociación, que é impagable o que facedes, e facedelo sin cobrar un euro, e nos, de verdad, encantados de colaborar, animar a todo o povo a que despois de facer a súa compra, pois faga un pequeno esforzo máis e axuda a esta asociación e a estes animais que o merecen.